Aquí mesmo, diante do ambulatorio, estaba a traballar un empregado do servizo de limpeza cando de súpeto atopou un talón o portador. En primeira persoa, contanos como pasou. Pois estaba traballando o viernes á mañán e aí sobre as 9:30, diante do pack de chantada, atopei un cheque tirado no chan con unha cantidade de diñeiro que hasta en por doxe axudan algo. Moi ben, non sabía o que facer e ao salir de traballar leveino ao cuartel da Garda Civil e colleron eles e pedironme datos para ver se atopaban a persona do talón. A Garda Civil sí que deu coa dona do talón, quen prefire mantelo anonimato, pero agradecida foi a mesma que acudiu a Tele20 para informar da boa nova en agradecemento ao rapaz, pois non todos os días un se ve beneficiado de boas obras. Tampouco todos os días se atopa un cunha oportunidade semellante, polo que lle preguntamos a Pablo se tivo a tentación de ir cobralo. Non sabía moi ben, pero eu se en caso de que perdera eu algo, un talón ou algo, tamén me gustaría que me devolvese.